Buen día a todos y a todas. Ben, Aylan Kurdi, quen se lembra deste nome? Tiña só 3 anos e as imaxes do seu corpo, pequeno corpo, que podemos chamar asasinado, nunha praia turca, sacudía as conciencias dormidas de toda Europa, aló no fin do verán do 2015. Entón, unha vaga espontánea de solidariedade estendeuse por todo o Estado español, por Galicia, concellos, parlamentos, goberno central, a cidadanía, todos e todas erguían unha voz para dicir poñamos freo a esta hemorraxia, hemorraxia que parte, no caso de Siria, do ano 2011. Esta expresión solidaria, non obstante, permaneceu abafada polas realidades e os desexos dos gobernos, dos distintos gobernos, dos diferentes Estados membros da Unión Europea. E podemos dicir que a resposta, en xeral, é indigna. Indigna da propia memoria que temos como povos de Europa. Indigna mesmo, pode parecer anecdótico, pero non o é, con ese Premio Nobel da Paz coa que foi galardoada Europa no ano 2012. É unha resposta indigna porque despois de Aylan, ou nese mesmo ano, morreron máis de 1000 nenos e nenas no mar. Un cuarto das solicitudes de asilo é de menores. Se ollamos as cifras xerais, ademais, tristemente, vemos que quen manifesta unha posición que nos definimos como impropia, por todo o que ten padecido o Estado español e pola nosa memoria como pobo, que foi un pobo de exilio e de emigración, é precisamente o Estado español. Podemos simplemente lembrar a título cuantitativo que no ano 2013 presentáronse en España 4.485 solicitudes de asilo. No 2014, 5.947. Pois ben, mentre en España se presentaba, inda non, 1% de toda a Unión Europea, en Alemania presentábase 126.705 solicitudes no 2013 e en Francia 66.265. Mentre en España no 2014 se concedían 384 condicións de asilo de refugiado, en Alemania concedíanse 33.310, en Francia 12.020. Mentre iso acontecía, no mar Mediterráneo no 2014, nos distintos mares desta gran falla que é o mar Mediterráneo, morreron 3.419 persoas. E mentres, xunto con esa indigna resposta, só asistimos a gasto, un desbaldimento de diñeiro público en securizar, en externalizar, en dotar de medios que vixíen as fronteiras, por exemplo, a Operación Tritón, que sustituía a unha anterior chamada Misión Mare Nostrum, que esa sí tiña polo menos como finalidade rescatar persoas, e así se rescataron máis de 100.000 persoas entre outubro de 2013 e novembro de 2014, mentres que coa Operación Tritón, que se gasta 2,9 millóns de euros posta en marcha despois de novembro de 2014, só ten unha visión securitaria, non de rescate nin de salvamento. Podemos dicir, ademais, que non existe unha política de acollida europea digna dese nome. Só o enorme desexo de externalizar cada vez máis as fronteiras, de realizar gastos, distintos gastos en mecanismos de rexeitamento, e só así podemos entender que entre o 2007 e o 2013 se desbaldisen 2.000 millóns de euros en políticas deste tipo. Creouse un discurso falaz e perigoso que relacionou refugiados con terrorismo e afóndase no imaginario do medo. E só así podemos entender que Finlandia abogue hoxe por unha saída do euro,
Holanda por un mini Schengen, Polonia que lleve a cabo una política dubidosa en la que se carga directamente a separación de poderes, Hungría creando un valo separador con respecto a Serbia y que o Tratado de Schengen estoure en mil pedaciños, y así vemos que se restablecen los controles de frontera en Dinamarca, Austria, Suecia, Alemania, creando además un grave problema en los Balcáns que veremos a dónde nos lleva. Por lo tanto, no existe política de acogida verdadera y eso tenemos que variarlo. Para frear o inferno jurídico, a segregación, a discriminación, o desprezo, o racismo frío, a xenofobia institucional, compre mudar totalmente a política de acollida, a política migratoria, aquí, en Europa, e alí, nas causas, na consecuencia e nas causas. Temos que recuperar aquilo do dereito a ter dereitos. A inmigración é un feito social global, e a solidaridade só pode ser aberta e inclusiva. E iso manifestase, en primeiro lugar, no dereito de asilo e a hospitalidade. Xa o dixemos, nós non podemos entender que, cando o ministro de Interior afirma que España está preparada para acoller as persoas que procederían das cotas de reubicación e reasentamento, que eran simplemente 854, se nos diga que son simplemente 18 persoas as que chegaron procedentes das cotas de reubicación e reasentamento e que se diga que efectivamente estamos preparados, que se formaron voluntarios en Galicia, que hai recursos, que hai ofrecemento de concellos e que non se acollese a ninguna persoa aínda en Galicia e que non se puxese en marcha ese plan. Un plan que, lembremos, debe conter as estruturas necesarias para ofrecer acollida e aloxamento, asesoramento legal, acceso aos servizos públicos básicos como son ensino, saúde, servizos sociais, alfabetización na nosa lingua, formación, orientación para o emprego e unha atención psicolóxica e social especializada. Eso debe conter ese plan. Díxosenos que estaba en marcha. Por lo tanto, nos non entendemos que se nos comunique que só hai 18 persoas no Estado e ninguna en Galicia. Vou rematar con dous fragmentos. Un dun neno libanés, brevemente, que dicía o seguinte: no meu país non hai seguridade nin traballo, que hai morte todos os días. Foi unha viaxe moi longa e dura desde Baalbek, no Líbano, ata chegar aquí. O traxecto en lancha a Grecia foi moi, moi aterrador e difícil. Pensábamos que podíamos morrer en calquera momento. Ningún dos dous, eran dous irmáns, sabemos nadar. Estábamos nunha lancha de goma. E en Presevo, Serbia, tiñamos que agardar días en medio do frío para registrarnos. E finalmente, como gran Eduardo Galeano quixera, é preciso recobrar a solidaridade e o internacionalismo. Sueñan as pulgas con comprarse un perro e sueñan os nadies con salir de pobres. Que algún mágico día llueva de pronto la buena suerte. Que llueva cántaros la buena suerte, pero la buena suerte no llueve ayer, ni hoy, ni mañana, ni nunca. Ni la llovizna cae del cielo la buena suerte. Los nadies, los hijos de nadie, los dueños de nada, los nadies, los ningunos, los ninguneros, corriendo la liebre, muriendo la vida. Jodidos los nadies, jodidos, que no son aunque sean, que no hablan idiomas sino dialectos, que no practican religiones sino supersticiones, que no hacen arte sino artesanía, que no aplican cultura sino folclore, que no son seres humanos sino recursos humanos. Pues para impedir eso, agardemos obter a unanimidade e o apoio de todas as organizacións, as forzas aquí representadas, para que simplemente o Parlamento Galego inste a Xunta que desenvolva as actuacións oportunas diante do Goberno Central, conducentes a facer realidade o plan de acollida e integración das persoas refugiadas procedentes de Siria e outros países en guerra e conflito, para recuperar o sentido do noso povo e da humanidade do povo galego como povo europeo. Academos esta unanimidad. Nada más y muchas gracias. Gracias, señor Ron.